Opa, xenteña da boa! Como andades hoxe, Ben, carreiro ao forno. Chamanlle por aquí. A onde vas? Ao forno. Imos a facer uns rolos de berenxena con lacón curado. O lacón vale máis que meterlle grelos, Ainda nos vale para outras cousiñas máis. Como a berenxena vai a quedar, xa verades. Xa veredes. Estou ansioso, entonces moitas veces falo das cousas antes de ter os ingredientes e todo eso. É porque estou emocionado ca receita, porque como xa provei esta boa. 180. Ben, star. Teño a bandexa, si, pero a teño aquí abaixo. Vou na poñer, xa a teño non sirvo, senón despois me queimar. Aí queda. Imos, compañeiros. Ben. Fixemos un cacabaciña. Non foi o mesmo proceso, porque aquí sí que imos a marcar a berenxena antes, nunha tixola, imos a cortala cunha mandolina, bueno, non me enrollo. Imos a facer as cousiñas con xeito. Lacón curado, imos a cocelo nunha pota a presión, 20 minutos imos a telo aproximadamente, en auga, sin máis, nada máis. Despois, vamos a coller a berenxena cunha mandolina, que teño aquí, imos cortala en discos. Que pasa ca berenxena? Sabedes que si a usamos así directamente, toda esa auga que ten, pois é moi ácida. Esa auga convén retirala, non? Interesa retirala. Por que? Pois precisamente para evitar, non? Ese sabor. Para eso salgamos polos dous lados a berenxena, un pouquinho damos a volta e xa veredes vosotros o que nunca me fixei como empeza a suar. Chámase purgar a berenxena. Moi sinxelo, xa o veredes. E para iso, como en todas as casas, home, unha fonte, se non pos papel albal, en riba, o digo porque ocupa moito espacio, papel albal ou un papel de film e demais, non? Pero se non, pois, unha fonte do forno, e queda aí toda recollidiña, vale? Que é o que vou facer eu. Aí, vou a sentar aí na fonte do forno. Nunha tixola, vou a coller e vou a facer un sofrito. Vale? E creo que non preciso nada máis. Se preciso nada máis, despois cando fagamos a receita. Ben, para facelo, mirade ben, aquí teño a berenxena, que vai en discos. Para o sofrito, cebola, allo porro, allo. E despois, un pouquiño de pemento, perdón, un pouquiño, por isto estou facendo orden, un pouquiño de pemento doce, tomate concentrado e un pouquiño de albariño. Con estas cousiñas, o que imos a facer é o recheo xunto co lacón despois de cocido da berenxena. Vai para o forno, se o metemos así directamente vai se non secar moito, non? Entón precisamos, pois por exemplo, agora mesmo que vamos facer hoxe vai a ser unha bechamel con fariña, leite e un pouquiño de manteiga. Que lle queda ben tamén? Xa o fixemos algunha vez e o fixemos con peixe. Unha mayonesa. Se collemos unha mayonesa, cubrimos todo con mayonesa, que non tardamos nada con un ovo en facela, cubrimos e metemos a gratinar ao forno, tamén lle queda moi ben. Que máis lle queda ben? Se collemos un pouquiño de caldo, unhas areas de pan relado, mollamos todo con caldiño de carne, con caldiño de carne ou a que se nos sobrou do cocido do lacón, e lle matamos pan relado, mesturamos con un pemento picante, tamén queda ideal. Ai, esquecíaseme. A bechamel, vou mesturala con pemento picante. Entón, vai a ser unha bechamel sabor a pemento picante, evidentemente, que lle vai dar esa gracia, ese toque. Evidentemente, esta bechamel con pemento picante non vai a quedar solamente para esta receita, Vosotros, se queredes despois, coller e facer unha lasaña de toda a vida e facer esa mistura e botarlle e que queda aí, pois xa está, algunha erva máis. Con que invito ao decir isto? Que a bechamel, aparte destos 3 ingredientes, pode levar máis, vale? Entre especias, ervas e cousas así. Traballade con eso, que mola moito. Bueno, déxate de rollos, ameixeiras, que xa te enrollas moito falo, Están aí, mira, moito, Chamamos o Rafiña, sí? Rafa, amigo, ¿dónde andas?
Hola, Xoanqui, amigo. Oído, efectivamente, en Lalín. En Lalín. Onde imos estar, senón, se queres, Lacón. Aquí, Lalín, capital mundial do porco. Pero dis que queres Lacón curado. Curado? Sí. Vale, sen problema. Lacón, sí, Lacón curado. Eu son o reporteiro recadeiro e sempre estou ao servizo do cociñeiro. E se queres Lacón curado, pois curado. Produción, hai un botiquín. Mira para ahí. Ahora va, mira para ahí. Oye, esa. Joder. Qué artista, tío. They told him, don't you ever come around here. Don't wanna see your face, you better disappear. The fire's in their eyes and their words are really clear. So beat it, just beat it. Xa estamos dentro da Catedral Cárnica, vestidos para a ocasión de gala. Mari, que ben sentan estes traxes, nunca me canso de dicilo. E aquí está o produto maravilloso que vimos a buscar. Sí. Que tal, Mari, como estás? Moi ben. Mandounos o noso chef, Xoanqui Ameixeiras, a por Lacón curado. Sí. E vos, vexo que tendes, non? Sí. Fálame do produto. Isto é Lacón de porco. Sí, lacón. E a perna de diante, Sí. para que o saiban os Sí, a perna espectadores. de diante. Estes porcos, de onde veñen? Son daqui da zona do Deza. Como é a curación deste lacón? Pois solen ter sobre 2-3 meses de curación. O sea, unha vez se mata o porco, Sí, vos despezades, sí. e a continuación, que hai que facer con ese lacón? Poñémolos a salar durante 10 días Ajá. e despois metémolos no secadeiro. Durante 10 días? Sí. E isto é o secadeiro? Sí. E canto tempo teñen que estar aquí? Aquí sobre 2-3 meses. A 2-3 partir de 2 meses. meses xa valen. Estes canto tempo levan, por exemplo? Levan 2 meses. 2 meses agora. Sí. É que parece que me están chamando, Xoanqui, parece que queren que... Lévame contigo. Algún poderemos levar, non? Sí, algún sí. Bueno, digo eu que algún pa cociñeiro, é que non sei por que nos gusta tanto, como di o meu amigo Javier Varela, o marisco de Cortello. Unha receita que me poidas ti recomendar con lacón. Pois o lacón faise moito no cocido de Lalín e tamén co lacón con grelos. Lacón con grelos. Sí. Vale, eu non sei que vai facer Xoanqui. Cando é a época de comer o lacón, por certo? Pois nos carnavales, no mes de febreiro, marzo, por aí. E o prezo disto? É a 6 euros o kilo. 6 o kilo. E canto pesa un lacón Un destes? lacón sobre 3 kilos, 3 e medio. Está tirado de precio, isto é unha maravilla. Xoanqui, vale o produto? Hombre, non vai valer. Home, xa sabía eu que sí. Pois a ver que faz con el, a ver que fai Xoanqui con el. Sí. E eu vou a seguir desfilando con este modelo. Moitísimas grazas, Nada. Mari, por atendernos. Vale, gracias a vos. Adeus, compañeiros. La cumba. Que chulada. Bueno, vale para moitos cousiños máis, mi madre, patas de cocido. Decíame aquí Alex, o cámara, dice, unhas croquetas de lacón. Yo, é verdad, tío, as croquetas de lacón están que flipas tamén. E as croquetas con grelos, de verdad, con grelos, hai que escolos moito, os grelos, hai casi machucalos, non sabedes, para quitarle toda a auga. Pero as croquetas de lacón con grelos e ese queixo... Aí vai, moi ben. Pechamos. Por suposto, nada máis, aquí non fai falta nin sal, nin nada, 2. 25-30 minutos, por aí anda a cousa. E agora, poñémonos ca berenxena. Xa aproveitei a mitad para unha tortilla. Vou facer unha cousiña, mirade. Temos que pensar que a berenxena querémola cortar ao longo. Entón aquí vai nos frenar. Pero se poñemos un cacharriño abaixo, este, por exemplo. Poñemos un cacharriño abaixo, así... xa nos libraría, non? Imos probar, a ver, como non me dé moito, collemos e vamos a man e punto. Vale? Aí o temos. 1, 2, facemos así para probar, 3 ou 4. Hasta donde nos dé. Están riquísimos. Así está moi boa. Como a berenxena sempre me gustou. Desde logo o forno. Pero sí que é preciso, facer isto. Meter o purgado de sal para
Moi ben. Aí. E listo, veña, non vou facer máis. 3, 4, 5, chéjanme. Para agora, chéjanme. Fora. E fora. Como temos isto? Isto comenta, xa levantou o pitorro. Ben, o temos ao 9, 8, 7, 6, 5. Eu penso que con o 5, mira, se empeza a baixar. Non fa falta que este aí ao tope, precisamente, sabes? É unha olla a presión precisamente por eso, unha pota de presión, porque unha vez que chega a presión, a súa presión, non precisamos estar aí. Baixamos. O digo porque moitas veces nas casas eu vexo, porque outro día entrei nunha casa e, tiña aquelo que tiña a tope. Un poquinho máis baixo, vale? Moi ben, seguimos. Sal. Mira, pide que lle baixemos menos, que lle demos un pouquiño menos. Por un lado e polo outro. E xa veredes dentro dun intre como a quedar, como van a empezar a sudar todas estas berenxenas. Vai botar auga para fora, esa é a parte ácida. Despois, con un papel absorbente, secamos e xa nos quedan para traballar con elas, sí? 5, 4, 3. Na miña cociña, no número 3 funciona. Nada que teño na casa, é ata o 14. É tamén unha inducción, é de 0 a 14. E no número 3 eu cozo os vegetais, por lo tanto, aquí debería estar igual. Con o número 3 nos cheja. Fora. Isto, fora. Aceite de oliva virxe extra. Esquiño. Cebola. Xa teño aquí. Cortadiña, vou esperar un pouquiño, sobre todo porque non prendín o lume. E, mentres tanto, un allo porro e un allo. Plato sufridor. Aquí o teño. Vale. Eu agora mesmo estou usando unha cebola, un allo porro, un allo. Pensade en máis cousas dentro, cogomelos, pemento, uns espárragos verdes. Uns espárragos verdes quedaría ben tamén. Eu quero simplificar un pouco, non quero atiborrar de ingredientes. E despois hai outra cousa que vamos a facer. O San Simón da Costa vamos a poñer dentro, en vez de ir por fora. Normalmente a bechamel e demais, despois poñemos o San Simón da Costa e xa torramos todo por fora. Ora, imaginade toda esa calor, porque non vamos a gratinar, é dicir, sí, ao mellor gratinamos ao final, pero que queremos enfornar durante uns minutos. Queremos que haya un fervor, durante uns minutos dentro do propio canelón, dentro do propio rolo, non? Que facemos con eses 2 ou 3 minutos que vai a ferver así un pouquiño? O que vai a pasar é que vai fundir o queixo. Entón, todo o sabor do queixo, toda a súa vai a quedar aí dentro, sabedes? Vai a quedar de maravilla. 3, xa vedes, siga a presión, Ben, a cebola temos. O aceite témolo. Sobrao. Culler de pau. E chisquiño de sal. O allo ainda non lle vou botar. Vou deixalo aí. Despois, ao final, sabedes que a min o allo non me gusta moi pasado. Por lo tanto, o allo porro. Bueno, claro, vos comento, por que corto así o allo porro? Que me dixeron aí detrás, por que lle das a voltas? A mí se me resbala menos. Vale, cando fajo así, vedes, pois ao mellor van unhas febras, pero despois outras quedan moi jordas. Vedes, o que pasa? En cambio, se lle damos a volta, aquí temos moito máis controlado o grosor que lle queremos dar. É un truquiño moi interesante. Bueno, a mí, desde logo, porque eu estuve moitos anos, cortando allo porro ao revés, hasta que descubrí, pero se si é moito máis doado.
Vedes? Moito máis doado e queda máis finiño. Adiante, compañeiros. Fora. Estes dos que escaparon tamén van para dentro. Tuvo un ollo nesa cebola, que o teño moi potente aí, Teño moi potente. Hai que baixar un pouquiño. Fora, quieto. Xa vos lo dixe, e tamén escoitando aí que estás cantando. Nada, perfecto, ben. Estupendo. Baixamos o 4. Aí o temos. Que rica. Que queres? Aí o porro. Ben. E o allo. A parte do rustrido que vai a levar, pensamos no viño para que leve ese punto de cocción. En vez de un caldiño, que tamén pode ser, imos botarlle un poquinho de viño porque tamén vai aportar o seu sabor. Un viño branco, vale? Un Ribeiro, un Godello, un Albariño, un viño branco calquera galego, de maravilla, sen fallo. 5, 6, aí está. Bueno, pues moi ben. Moi ben. Que queda por aquí? Nada, que me esperedes un montiño. Que vou facer? Mira, vai a bechamel, pero a bechamel además vou a facer aquí. Despois vos conto por que me gustan este tipo de potas para facer a bechamel. Cando vexades, cando quite isto, e máis teña cocido o lacón, o saco, volvo a limpar un pouquiño esta potiña e xa vos explico por que me gusta facer aquí a bechamel. Facemos a bechamel, terminamos de facelo o sofrito, que para facelo o sofrito precisamos isto por este orden. Pemento doce, tomate concentrado e viño. Isto para aquí, isto retiro, isto, mirade, xa comeza a sudar. Espera, que quero que me pille, a cámara esta que teño en riba da testa. Estades vendo o que está pasando? Vedes toda esta humidade que está, isto, joe, ademais é moi bonito velo así, non? Porque cando falamos da deshidratación da sal, que falamos cantidad de veces, non? Que decimos, oye, si salgamos, salen todos os xugos para fora, con respecto ás carnes, verduras, aquí vese moi ben, polo tanto é moi curioso. Bueno, un chisquiño dun ollo e vémonos agora. Agora. Xa teño cocidiño o lacón, reservei un pouquiño de auga. Teño xa rustrido a cebola, o único que fixen foi o que comentei antes, non? De botar o concentrado de tomate. Eu que sei, estaría aquí o lume 4 minutos máis. Co viño e nada máis, sin máis. Agora, imos a desfacer o lacón e imos incorporarlo aí, vale? Mirade, cocidiño, importante que se desfaga así, sabedes? Que bon. Desde logo, estes produtos, o lacón galego, que maravilla, que bocatas me fago con isto, con un pouquiño de aceite de oliva e un pouquiño de pemento picante. Mima. Vale, ahora damos unhas voltiñas máis e todo remata de desfacerse, xa aí. Non lle vou botar todo, pareceme moito. O resto vai para un bocata, que comentamos antes. Vai. Que lerpeiriño, bueno, é o que hai, non son o único, Son o único que fala aquí. Veña, está ben, a ver. Veña, intentamos deixar a graxa fora, vale? Así. A ver, vou misturar un pouquiño, vou ver se pide máis. Levantar un pouco o lume, porque se axuda a desfacer. Boa, que rico.
Pois creo que non, creo que está ben, Sí, vou non deixar así. Mirade, vou facer unha cousa. Vou botarlle, para que se desfaga ben, vou botarlle un pouquiño de caldo aquí e mentras limpo, fago o queixo e a bechamel, vou deixar que este aí nada. Simplemente para que ligue sabores. Sí, vou facer iso. Sí. Vai, 5, 6, 7, un pouquiño. Hidratamos, quieto, aí. Se vos pasades, non vos preocupedes, o que tedes que facer é evaporar o caldiño e xa buscades o espesor. Evidentemente, se ora con esta auga, este caldo que botamos, non podemos facer os rolos, porque bueno, se nos vai todo. Entón hai que buscar ese espesor. Ben, estou contento. Outra cousa que quero que vexades. Mira pa aquí. Ves, o líquido que soltou, Cuidado. Non é unha broma. Todo eso, fora. Vou coller un pratiño para secalas e con papel absorbente, teño aquí, ou con un trapo limpo. Se non tens papel, oye, un trapiño limpiño, va desecando, un pano e listo. 7, 6, 5, 4. Aí. Ben. Vale. Vale, fora. E agora damos a volta. Vou facer así, porque senón volvo a empapar iso. En cambio así, fago deste xeito, vedes? Aí xa o teño seco. Vale. Pero mira que cantidade de auga, Ben, tamén, a facer este proceso, a berenxena volvese moitísimo máis maleable. Podemos traballar con ela moitísimo mellor que cando está fresquiña de todo, que está tesa. Entón, os rolos, o mellor, podese non romper e tal, non? Pero deste xeito, nada. É o que facemos moitas veces cando queremos traballar, que queremos facer os nós, queremos traballar con... Hai outras que fixemos unhos saquiños, non? Vos lembrades que escaldamos o allo porro en tiriñas, botamos un escaldado e xa podemos facer con el o que queiramos e tal. Con isto máis ou menos unha cousa así, non? En teoría, alteramos a estructura molecular do produto. Ai! Vai pa diante. Ben, retiramos para co. Deixamos a refriar un pouquiño. E facemos a bechamel. Tiña aquí, estou me acordando, sí, teño aquí unha fonte de forno para facer as cousas. Vale, imos a pola bechamel. Prendemos unha noz de manteiga. Onde metín o coitelo? Onde metín o coitelo? Aquí o teño. Non nos fai falta moita non nos fai falta moita, Así que con iso vai ser máis que suficiente. Teño 8 que vai derretindo, unha culler, media culleriña de fariña, media culleriña debería chegar. E o leite, para un segundo, o leite moito mellor quente. Así que enseguida sacamos un cazo. Por que? Porque así non fai grumos. Disólvese moitísimo mellor. Non tardamos nada. Aí está. En 30 segundos, estas cociñas, estes caciños, o que teñen é iso, sabedes? Vale, media culleriña, tamén pouco grumo podese facer, con media culleriña de aceite. Temos disolto, sí. Vale, e agora traballamos aí a fariña. Torrámoslo un pouquiño, o teño no 3, ben. Eso é.
Sempre, hai que traballala, un pouquiño. Home, neste caso, cando hai máis fariña, sí que hai que traballar un pouquiño máis, pero en este caso, onde toda a fariña xa está en contacto directamente co fondo da tarteira, aí entra o calor, non deixades de remexer. Son gránulos, pasa igual co pemento doce, pemento picante, porque lle botamos despois un líquido por encima rapidamente, para que non queime. Si queima, sale toda esa acidez para arriba, non queda rico. O leite penso que xa o temos quente. Isto xa vai poñéndose un pouquiño morno. Joder, que isto así, a culleradas. Cuidado, que aquí colledes un pouquiño máis de caldo, metedes unhas faos, unhos garabanzos, e tedes aquí xa gloria, E o lacón, vale. Leite listo. Xa fumea, chéjame. Un pouquiño. Imos a poucos. Moi ben. Listo, non quero máis. Unha capiña pequena. Ben. Non quero máis. Fora. Logo, se preciso, botamos un pouquiño máis de leite. Pero nada máis que isto. E agora, co teño o lume apagado, o pemento picante. Canta. Cousa vosa. Canta, me refiero, canta cantidade, non é? Canta. Bueno, e para iso está Rafa, para facer ese tipo de chistes. Cala a boca, ameixeiras. Comezo rock and roll. Ben. Non vos pasedes, nin coa bechamel, nin co pemento picante, por favor. Vale, porque despois apaja todo o sabor do lacón. Agora, non me digades que isto é un entrucazo que vades flipar. Como vades pa casa, como fagades na casa, vai vos encanta. O vades usar. Adiante. Salvamanteis. Isto fora. Isto non me fai falta xa, o lacón non me fai falla. E aquí o que imos a facer van a ser unhos lisquiños. Lembrades o que comentei, non? Sobre a corteza deste queixo. Non se tira. Infusionamos en leite e sacamos unha cremiña para facer cremas. Sacamos un leite aromatizado con San Simón da Costa que flipades. Está boísimo. Vai. Discos. Aí está. Aí está. Bueno, vou facer un e despois vou montar os demais. Vale. Collemos culleriña. Aí. Enrollamos. Eso, E para dentro. 2. Co queixo vai dentro, ameixeiras. Ai, como se despista un. Aquí, si me sí. Eso, Ben. 2. Veña, me deixa de rematar, por favor. E así collo. Remato de... Ou se non, espera un segundo. Vamos a facelo. Bueno, aquí importante aclararvos. Empezade sempre por a parte ancha, por a parte grosa. E aquí ten maior superficie. Se empezades a revés, solamente dices aproveitar moi pouquiño da berenxena. En cambio así, vale? Bueno, vedelo xeito, non? Pois adiante, se sodes 15, pois eu creo que con 4 destes por cabeza, ou 5, cheja. Se vos sale un pouquiño, facedes así, e xa está, Deixádeme, remato en nada. E xa estos con vos aí na esquiniña da mesa. Cocemos o lacón, picámolo e reservamos. Cortamos a berenxena en liscos, salgámola e deixamos purgar 20 minutos. Nunha tixola rustrimos a cebola, o allo porro e o allo. Engadimos o pemento doce, o concentrado de tomate e o viño. Deixamos reducir e engadimos o lacón. Facemos unha bechamel e incorporamos o pemento picante.
montamos o rolo de berenxena con queixo, cubrimos coa bechamel e gratinamos ata que tomen cor. Empratamos cuns tomates cereixa, aceite de perexil e listo para comer. Aceite, sal, vinagre e perexil. Metemos o brazo de alrededor e temos aquí un aliño de primeira. Colleu uns tomates cereixa. Por que? Lembrades que botamos aquí o picante, está no seu punto xusto. Agora, que sabedes, unha ensaladiña para refrescar a boca con este pedazo de produto, porque vos digo unha cousa, o lacón o temos moi encapsulado en unhas receitas, pero coida con el. Porque, bueno, aquí xa traballamos cantidades de empanadas, eu creo que hasta lasañas fixemos, non? Con lacón cocido. Bueno, compañeiros, compañeiras, un bico, unha aperta moi grande e ata outro día. Chao.